Hola, buenos días a todos señores e señoras, son Adrián, para a Monfera FM. Puximos fazer unha conversación vía radio telefónica cunha cativa chamada Antía que foi a Entre Culturas, a un sitio onde moi poucas persoas poden asistir. Hola, Antía. Hola. Bueno, que che pareceu todo este encontro? Moi ben, estivo moi ben. Ti que opinión personal terías do encontro? Unha nota, ben? Sobresaíste. Pero trezona un pouco máis, tens que dicir como pasache, ou sea, cousas destes, grandes. Saíron moi ben, coñecín a moita xente. Creo que era un bons amigos. Bueno, que había tema ou... Non. Seguro, Antía, que ti és moito de cativos, Bueno, así que non... A nosa personaxe está un pouco enferma, así que non se pode rir, e pode reventar unha costilla, pero vamos a seguir facendo estas preguntas. Bueno, a comida, fixense a ti ou axudaron un pouco? Eu fixei miña avó pola mañá unha tortilla francesa de 4 ovos pequenos, boísima. Buah! Que tipo de comida había? Dulces, pasteles, pollos, máis? Unhas magdalenas que polo que me dixeron estaban bastante boas, de chocolate, pero eu xa non cheguei a elas. Tamén houve, moitos pasteles, biscoitos, e cada un traía unha casa ou o que podía. É que os profesores que había naquele colexio, que che pareceu? Ben, eran moi marchosos, as máis aburridas son o noso cole que non quixeron pagar. Porque claro, tiña a excusa de que estamos facendo as fotos. Bueno, vale, por aí. Profesoras máis aburridas. Bueno, vamos con a última pregunta. Que che parece o transporte cos cativos de Ferrol? Moi ben, foi máis divertido unha volta a Codaíra, xa que o da ida íbamos cargamos eu non nos presentaron. O da volta xa vimos que estuvo moi ben. Moi ben, bueno, amigos, isto é todo por hoxe. Un aplauso para Monfera FM.